E algunha vez tuveches censura, que non é autocensura, senón que en algún sitio, é certo que nos monólogos en stand-up, entendo, corríxeme, porque tampouco coñezo ese mundillo, que non hai ninguén que che fiscalice os guións previamente, normalmente, non? A ver, supoño que depende do lugar. Máis que fiscalice no guión, por exemplo, eu actuei nun casino, porque aquí ás veces unha ten que facer certas cousas para poder comer. Temos que facer. OnlyFans o casino, bueno. Beber viño, por exemplo, para poder comer está moi ben. E non o provei. Bueno, pois no casino dixéronme, non podes facer chistes de ludopatía. Eu en plan, vale, non sou idiota, sabes? En plan, que crees que vou facer aquí? Vale, pois tiñas o público perfecto, va. De feito, fixen a promo. A promo cando fomos ao casino, a promo que fixen eu foi vai haber un montón de tragaperras, me dá miedo que me absorban. Claro, e la pava, vas a ofender. E yo, non sei. Si hablas de muertos e tal, todo bien. Non, sen problema. Máquinas. De feito, por exemplo, na túa, claro, eu preparei 2 monólogos. Pero por poñer un pouco en contexto, porque sí que quería chegar a falar un pouco da tele. Se queres o agardamos para logo, No, sacámoslo agora, como porque o sacaches ti me parece interesante, porque como todo cómico galego acaba na TVG de alguma maneira, quero decir, a non ser que en algún momento o a TVG acaba con el, que bueno, tamén pode ser, pero de alguma maneira acabas aí na TVG de pasada, en algún programa, convidada, e ti estiveches participando, máis, creo que recentemente, nun formato creo que non excesivamente exitoso, que chamaba pois, o Rei da Comedia. O novo. O novo Rei da Comedia, que era un remake dun formato de toda a vida, non? Que tal a experiencia? A ver, a experiencia en sí, moi ben. En plan, non sei se iba a dicir repetiría, non sei, pero non me arredes. Paseino ben, coincidimos que xusto a sala de excedencia, entón era o único que tiña que facer. Íbamos aí, dábanos de comer, maquillábanos, vivindo a miña vida. Coñecín a Miguel Lago. Bueno, hombre, un honor. Increíble. Coincidiu o apagón grabando ali, ademais. Tiñades máquina, o sea, tiñan na tele. Claro, en plan, aparte fora moi gracioso porque estábamos facendo a mesa italiana, marchou a luz, volveu, e cando saímos, claro, porque aí teñen o xenerador. Claro, éramos os únicos que tiñamos electricidade. Cargando o móvil, tal. Miguel Lago, bueno, aquí hablando, pero Miguel Lago con un cabreo. Mi mujer no sabe si estoy vivo o muerto. Deberíamos cancelar la grabación. Y yo, pero tu mujer está encantada. Pero moi ben, moi ben. Non viu nadie de público, porque claro, moita xente non sabía se íbamos gravar ou non podíamos comunicar con ninguén, porque éramos os únicos que tiñamos, o sea, eu tiña internet, pero para que se ninguén máis tiña internet? Eu non podía falar coa miña nai, nin nada. Que, al parecer, mi madre está de puta madre ese día, non le importó que su hija estuviera viva o muerta, pero bueno. Igual que la mujer de Miguel Lago. Exacto. Pero ven moitas experiencias, aprendín a actuar un pouco, pero... Se vai dicir que ali o guión, a diferenza de na maior parte dos espazos onde ti exerces a tua profesión e faz comedia, non era teu. Ou non tiñades marxe para falar cos guionistas? Tiñamos, o sea, había como diferentes probas. A maior parte das probas eran facer sketches cómicos, estilo Land Rover, porque é o que gusta, non? A todo o mundo. Ou non. E logo outra era facer un monólogo de stand-up. Eu tive a sorte increíble de que puden, porque estaba programado para que todos fixéramos 2 monólogos, un ao principio do programa e outro ao final. Pero como cancelaron o programa, só puiden eu facer o doble monólogo, menos mal, porque era a miña cousa, sabes? O sea, senón, entón, na parte dos monólogos sí que os escribíamos nós, sí que podíamos pedir axuda, por exemplo, eu porque era eu son cómica de stand-up, pero había xente que o mellor era máis cómico, pois eso de actor, e prefería ter axuda para os guións, entón sí que os guionistas axudaban. Pero esa era a única parte que era nosa. Despois, os guións dos sketches sí que estaban dados, aínda que ás veces nos dicían, non, explorade un pouco, pero claro, se explorabas un pouco no ensaio e non facía gracia, o que dicías, non que non fixera gracia de que non era gracioso, sino que, a ver, eu fixen, creo que, non sei se falei de Plácido Domingo. Temaz. Logo xa foi terminar e director. No. Pero é moi gracioso. Esa mirada significou algo, quero dicir, hubo unha aclaración despois do que... Dicen tamén algo de Masterchef. Bueno,
Cousas. Non, mellor que non. Deixame, mira, pois vale, non me importa. Eches eses chistes en particular. Sí, porque non me importa, porque eran, o sea, eran dos sketches que non tiña eu unha cousa, un cariño especial por salvar o guión dese sketch. Xa. Sí que cando fixen o monólogo, eu mandei primeiro aos guionistas o monólogo e subrayei unhas cousas que dixen, mira, sei ou penso que estas son as cousas que non queredes que diga. O gracioso de todo isto é que ese monólogo era un monólogo que fixen sobre a morte do meu pai, como que dixen, vou con todo. Se non me creen con isto, que non me quixeron, non me creen con nada. Xuxo Carreño un 2. Bueno, non pasa nada. Quen tiene máis ego, Miguel Lago ou Xuxo Carreño? Son como unha moeda, sabes? Na cara está Miguel Lago, claro, e na cruz está Xuxo Carreño. Pero Perdón pola nada, perfecto. Necesitaba. De todos os chistes que fixen, que era todo, pois iso, morte, cáncer e así, me quitaron o chiste do PP, por suposto. Bueno, Pero non era, ni siquiera era en contra do PP, porque era un chiste que teño no show que eu falaba de cando o meu pai estaba enfermo, entón dicía, chegan tantas cartas médicas con malas noticias ao correo que temos medo de abrir o buzón como un concejal do PP no País Vasco. non me digas estas cousas, me presto ben. Igual no, é un de peruanos. Por lo que sea, non gustou. No. O sea, peruanos, cáncer, bien, Peruanos PP, no. quitaron, porque dixeron que hai peruanos moi boas persoas, dixeron, hombre. Bueno, perdón, sí, Pero tú tamén hai xente do PP bonas personas e máis está eliminando este chiste, sabes? Non hai coherencia en razonamiento, ¿no? Falaba fora de cámaras, mentres preparábamos un pouco este programa, que estamos así con un pouco a aventura, pues precisamente dese ecosistema que hai no mundo da comedia e do humor en Galicia, onde parece que fora do universo, iba a decir CRTVG, CESAG, tamén, joder, vaya naming, CESAG, parece que dá asco, ¿no? CESAG, perdón, no, a tope, viva la TVG. No mundo CESAG, que parece que fora dese mundo non hai tanta comedia. Si hai, De feito, creo que hai máis. pero non é tan mainstream ou non é tan coñecida. Ou como que eu tamén penso que aquí hai un problema do espectador, non en plan de o espectador de idiota, senón que hai moita xente que por facerse de menos, en plan, se falamos mundo Galicia, como que estamos, non vou dicir acomplexados, porque senón a xente vai empezar a... Pero, quero dicir, é como que temos a cousa de que como a TVG fai merda, podo dicirlo? Vale. Tamén pode ser acomplexado, Como a TVG fai merda, e como que dicimos, que en Galicia non se fai nada, hai que ver a resistencia, porque é moitísimo máis guai, é máis edgy, e todo iso. En verdade é porque fixámonos nunha academia que está adicada a xente de máis de 85 anos, pero fora da TVG hai un mogollón de cousas e, de feito, cada vez hai máis. É a maior parte da provincia de Ourense, máis de 85. Bueno, sí, pero a miña avoa, no, ten 84. Bueno, gustanlle os meus monólogos. Veu como 4 minutos, pero o que veu... Oye, e notas fenda xeracional no humor negro? Refírome, cando tú vas a facer stand-up, a un monólogo, a un garito, a un sitio grande, pequeno, un teatro, onde for, e de repente miras o público que tes diante. Eu comentaba con Roy, que ainda non sabes quen é, sí que o sabes, pero logo saberá todo o mundo quen é Roy. Comentaba con Roy fora de cámaras, sendo un pouco malos os dous, que a verdad que son bastante malas pécoras cando nos xuntamos, dicíamos, joder, tens a sensación de que no público do humor negro, se tú colles a campana de Gauss do CI, promedio español, só hai xente que está aquí e aquí. Sabes, quer decir, só hai subnormales ou gente moi lista. Igual é unha percepción miña, ou tú cando te enfrontas a un teatro coche de xente, dices, pois non, hai de todo. A ver, é que claro, que veñan a verme a min, eu sempre dixen, o meu target son chavales de 15 anos que non entenden o feminismo, que estamos nesta zona de aquí, Zona aquí, na frente izquierda do paralelos. E homes de máis de 45 Que tampouco ten están mesmo lados, perdón. que non saben se me odian ou se queren acostarse comigo. Hai como, teño esas dúas tal, e logo algunhas chavalas que afortunadamente cada vez veñen máis chicas, pero ao principio era rollo así. Entón, claro, se fago eu o meu show rollo que é xente que ven a verme a min, hai un pouco esa mezcolanza de 90% homes de diferentes edades, 10% chavalas guais, pero no que é a comedia en xeral,
claro, moitas veces cando fago do casino ou así, ou vou a bolos en algún sitio, nun concello ou así, claro, eu sempre miro a xente que está sentada, eu ao principio sempre dicía, hai moita xente maior, non lles vai gustar. Buah, a gente maior, A xente vai peores vai a persoas. marcha, non? Incluso porque a xente xoven como que ten igual un poquinho máis de reparo de rir de certas cousas porque sabe que están mal, pero a xente maior dalle absolutamente igual. Entón, ao final, mira, eu cambiei a miña perspectiva precisamente por eso.